Isi, escóitanos xa. Antonio, vais a atrever, coño, bótame aquí. Y Quita si no nos esto, quita escoita, esto, y si- quita esto. Eso no, eso no. Hey, hey, hey. Que ben vai. Como se chama o porco que está aquí dentro que imos ver de contado? Se llama Arturo. Arturo. Sigue, sigue, sigue. Pero que vai pasar con este porco? Imos matar o domingo. Non me digas. Sí. É que me están dicindo no programa que queremos que o indultedes. No. Es complica la cosa, eh? E nós, compañeiros, ao longo do programa imos intentar convencer a Aurelina para que indulte este porco, Arturo. Ánimos. A miña filla. A filla dela na boda, a filla é a cuarta vez que a vemos, a filla dela na boda. Pa Santiago ganamos 10.000 pesetas. Gañou 10.000, sí, 10.000 pesetas. Santiago. Que máis? Esta é a miña filla tamén, mira que ben. Outra boda, compañeiros. Benita. Venezuela. Benita, Venezuela. Antonio, o noso compañeiro, ten ata as sobriña 11 miña, da mira noite que para gorda é. ver o álbum de fotos completo. A miña filla. A filla moi guapa. Isto, xente. E tamén agora mesmo os operarios están traballando na reparación destes postes de luz. Ímolo ver todo ao longo do programa. A ver, compañeiro. Quero matizar, quero matizar, quero matizar. Matizas ao longo do programa, Moncho, matizas despois. Abur, compañeiros, chao. Pero que Agora, Antonio, grande. sí, despois queremos seguir Que escoitando grande, a Moncho. Moncho. Hai mucha leche, dan fuerte, molto forte, molto forte. In generale. Beh, sono due bravi combattenti, due bravi Bravi gladiatori. combattenti, bravi Sì, combattenti. sì, esperti. Está en forma, ¿no? Está en forma. Io sì, molto. Grazas por recordarme unha cousa, Juan Fuentes. Ti tes un tío en Ribadavia? Pode ser, teño un tío viaxeiro. Oh, bo, non darías co meu tío aí. Que hai un mes que non o chamas. No, isto non é broma. Hai un tío. Efectivamente, coñeceu o meu tío en Ribadavia. Quero dicir, estásme dicindo que ti es de Brión e non comes polvo. No, Foi no mirar, foi o médico. no, médico non fun, eh. Non foi, vaya. Vaya, porque un galego que non come polvo é como un madrileño do Xetafe. Ti a que xogabas? As bolas. As canicas, a ver, perdón, claro, as canicas de toda a vida. Antes como lle chamábamos? As As bolas, xogabas ás bolas.